Curso de autodefensa, risoterapia e o concurso fotográfico son algunas das actividades do Concello de Noia para conmemorar este 25N. O Concello de Noia presenta un programa variado para conmemorar o Día Internacional contra a eliminación da violencia muller. Así continuará coa campaña Rachando Comendo para sensibilizar na temática da igualdade e prevención da violencia de xénero e haberá dous cursos para mulleres, un de defensa persoal previsto para decembro e outro de risoterapia en xaneiro. Ade é un obradeiro de risoterapia. E eh, xa o tivemos en marzo eh, deste ano, houve moitísima demanda de que o volveramos a repetir e entón eh, as persoas, as mulleres que estén interesadas podense anotar. Está previsto para eh, o mes de xaneiro e poden anotarse ali no, no CIN, no Edificio de Servicios Sociais, na Rúa do Curro. Xa o 25 de novembro está previsto un acto nas portas do Coliseo a partir das 12, onde tamén participarán os escolares. Ademais, haberá un fotocal Derrachando comedo con medo con lema se me da boar son libre. Día Internacional contra a Violencia de Xénero eh, faremos un acto nas portas do Coliseo Noela. As 12 teremos unha concentración eh, para dar lectura á declaración institucional do Concello de Noia eh, polo Día Internacional da Violencia de Xénero. Vamos a contar co alumnado de secundaria dos institutos Campo de San Alberto, Virxe do Mar e dos centros educativos Xaime Balmes e María Asunta. Cada centro participará neste acto con unha actividade que a rapazada está preparando para amosar o seu compromiso cara a cada unha sociedade en igualdade e sin violencias. Por outra parte, se que activo o concurso por redes sociais Instafoto Rachando Comedo. A data límite para a presentación das fotos será o día 24 ás 12 da medianoite.